O texto bíblico de hoxe é Lucas capítulo 18, versículos de 9 a 14. É a coñecida parábola do fariseu e o publicano. Jesús conta esa parábola para algúns que, achándose justos, menosprezaban aos outros. Dois homes subiron ao templo a orar. Un era fariseu e outro publicano. O fariseu, de pé, oraba assim a Deus: Eu te dou grazas, Señor, porque non sou como os demais homes, injustos, adúlteros, ladrões, nen como ese publicano. Eu faço jejum 2 veces por semana e pago o dízimo de tudo o que eu gaño. O publicano, porén, ficou de joelhos na entrada do templo e, sen levantar os ollos ao ceo, humillado, dicía: Señor, tende compaixón de min, porque sou un pecador. E batía no seu peito. Jesús termina dicendo que o publicano, foi justificado, en cuanto que o fariseu non, porque quen se enaltece será humillado, e quen se humilla será enaltecido. Que grande lição nos dá Jesús. Contrariamente ao que en seu tempo se pensaba, ele valoriza a humildade do publicano en lugar de valorar a perfeição de aquele que se considera justo, o fariseu. Esa tentación de se considerar justo, de se considerar perfeito, é moito grande. Non só no tempo de Jesús, mas tamén agora. Jesús nos ensina que o que agrada realmente a Deus non é a perfeição, mas a humildade. O fariseu realmente facía tudo ben. Era unha persoa moito religiosa, cumpría con a lei, porén tiña un grande defeito. Ele era orgulloso, arrogante e prepotente. Ele achaba que todas esas coisas boas que ele facía non dependían da graza de Deus, mas de seu esforzo. Confiaba demais en si mesmo. Ele achaba que con súas propias forzas ele podería conseguir a perfeição. Que grande tentación é esta de buscar a perfeição. Nos tamén pode que nos aconteza que busquemos excesivamente sermos perfeitos, que non toleremos ningún defeito en nós, que achemos que somos capaces, pelas nosas propias forzas, de salvarnos, de conseguir ser mellores persoas, de conseguir ser perfeitos. Ás veces caímos en esta tentación cando menosprezamos a outras persoas que non realizan os actos religiosos que nós realizamos. Ás veces criticamos, julgamos a aquelas persoas que non van na igrexa, a aqueles que pertencen a outra religión ou a outra igreja. Ás veces nos consideramos mellores e superiores daqueles que son ateus, agnósticos. Esta é a atitude que Jesús critica no texto de hoxe. Atitude arrogante, orgullosa e prepotente. Porén, Jesús valoriza a atitude do publicano, un pecador. Realmente súa vida non era moito boa, ao contrario, ele era un ladrón. Porén, Jesús valoriza súa humildade. É unha persoa que recoñece seus erros, que recoñece seus defeitos, que recoñece seu pecado. E a partir de aí se dirige a Deus con humildade. E Jesús diz que esta persoa sim agrada a Deus. Non o agrada
con súas boas obras, mas o agrada con súa humildade, porque a partir desa humildade ele poderá mellorar. Que difícil é para nós sermos como o publicano, recoñecer nosos defeitos, nosos erros, nosos pecados. Ás veces escondemos toda a nosa imperfeição porque sentimos vergoña, porque sentimos culpa. A imperfeição é camiño de santidade cando a xente a recoñece humildemente. Non temos por que esconder nosos defeitos, nosos pecados e nosos erros, escondelos no sentido de non recoñecerlos. Como vemos no texto de hoxe, o recoñecimento de nosas fraquezas, de nosos erros, de nosos pecados, agrada a Deus. Por qué? Porque así estamos en atitude de conversión, de mellorar, e temos a posibilidade de avanzar no camiño espiritual. Cuidado con o perfeccionismo, esa búsqueda de perfeição en tudo o que facemos. Nos pode tornar persoas arrogantes, prepotentes e orgullosas. E ao mesmo tempo, sexamos como o publicano, humildes para recoñecer nosos erros, defeitos e pecados, porque desa maneira estamos en mellor atitude de progredir. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.